O Concello de Vilagarcía continúa co seu modelo de cidade recuperando espazos para que os peóns sexan os protagonistas. Gran parte do núcleo urbano da vila xa é peonil, pero o Concello, mantendo a súa liña de mobilidade, tamén peonalizará a rúa Arcebispo Lago en colaboración coa Deputación de Pontevedra. Todo o espacio vai ser para o peatón, para o que gañamos pois 2.500 metros cuadrados de espacio público para o peón, que para nós é pois moi importante porque, como estades vendo agora, están pasando vehículos constantemente, os peóns casi non poden transcorrer pola rúa, respirando fumes, co ruido que provoca toda esta incomodidade dos vehículos, e poderán disfrutar tremendamente destas rúas, tanto maiores como pequenos, disfrutando da vexetación, como do paseo, como do estar nas fontes. Con este proxecto, o Concello busca representar o que era a antiga Vilagarcía. Pois que se recupere toda a cidade, pois un pouquiño facer un pouco mención a como funcionaba antigamente, non? De facer unha pequena, memoria histórica a través dun pequeno percorrido de fontes que fan como un pouco pois ese recorrido do río que transcorría antigamente por esta rúa. O proxecto terá un custo de máis de 600.000 euros, financiados en gran parte polos diferentes programas da Deputación de Pontevedra. Dende a Administración Provincial sinalan a Vilagarcía como un referente na recuperación de espazos. Un proxecto que foi presentado a liña de axudas Ágora, que nos lanzamos, unha liña de axudas que financiada por unha parte de proxectos, porque queremos incentivar que os concellos fagan proxectos de recuperación de espacio público, e por outra parte tiña a outra das liñas era financiar obras, que esta foi o caso, con cargo a 100.000 euros, non, desa liña. Foi un dos 8 proxectos premiados, pois neste caso con 100.000 euros para poder abordar. Alén diso tamén foi financiado polo Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. A adxudicación do proxecto terá lugar nun prazo de 2 ou 3 semanas. Unha vez adxudicado, o prazo de execución será de 9 meses.